Moicedo por esta zona para o a darlle de beber nesta fonte e xusto ao lado o can puxose a comer trozos de carne. A dona percatouse de que tiñan algo raro. Eran 16 trozos e estaban recheos de alfinetes. A mí pareceronme puntas nun primeiro momento. Algunhas eran como puntas destas de carpintería pequeniñas. Pero esta mañá na caca sí que atopei tres. Bueno, fixen de fotos tamén. E eran alfinetes. Alfinetes un pouco gordiños. Bueno, espero que quedasen eso nun susto. Bueno, si lle sirve a alguén que lle pase isto, veterinario, no, porque iso foi que lle des espárragos, que axudan a acelerar o tránsito e que ademais forman unha película protectora. Foi o que fixen, o meu comeos, porque come calquera cousa, ben vedes, hasta puntas. O can, por sorte, logrou expulsar os alfinetes, pero din que outro animal máis pequeno podería morrer por este motivo. A policía local mantén aberta unha investigación para identificar a persoa que está colocando eses cebos. Os donos dos cadelos non entenden o motivo destes actos, aseguran que xa saen a pasear por este barrio, por o barrio da Ponte en Ourense, con moito medo. Sales con miedo, sales, pero non le deja disfrutar, olfatear, que é o principal para ellos. A ver, eu reconozco que a xente ve as aceras así, e é como un castigo, pero a quen castigas? Castigas o can que non ten culpa ninguna, tens que castigar o dono, pois cando ves unha persona que leva un can e que fai as súas necesidades, non a recolle, denuncia esa persona, pero non te poñas carne con alfileres ao can. A mí parece horroroso, de verdad. Non é a primeira vez que aparecen cebos destas características. Noutras ocasións atoparon polo barrio tacos de xamón e lambetadas para cans recheo de puntas. Hubo notas, hubo pegatinas tamén nesa calle de Ramón Piñeiro, van amenazando de que os cans era como o ébora, que había que exterminar, etc. E isto foi a máis. Entonces ahora estás atopando chuches, ahora vamos con carne cocida, primero foi con puntas, as de onte son de alfileres. Din os veciños que o que o fai, faino de noite, polo que piden que vixilen a zona a xentes de paisano. Dende o responsable din é o único xeito de que volvan pasear os cans tranquilos. Muy bien. Yo primero jardín, luego el de chamaco.